tocar en un sitio tan emblemático como o Palau, que é patrimonio da humanidade, que é un referente cultural a nivel de todo o mundo, pois, que queres que che diga, calquer artista, pois, é unha enorme satisfacción e unha enorme responsabilidade. Piensas que vas a encontrar ese sitio especial y te das cuenta que encuentras un sitio mucho más especial incluso, que te vuelve a sorprender y bueno, estoy muy contento de estar otra vez aquí. Non debemos esquecer que este é un dos templos da música europea e mundial, non? Entonces poder tocar neste lugar e no marco deste festival tan importante, pois penso que produce unha especial emoción. Son o máis novo do grupo, entón teño a sorte de que a miña edade pois xa ter visitado moitos sitios singulares como Milladoiro, e o Palau de todos os sitios, digamos, para tocar en España debe ser o máis emblemático. Espero poder volver noutro momento porque é unha cousa espectacular que recomendaría que o vira a todo o mundo, ainda que non fora para vir a ver un concerto, si para ver o local. Ahora mismo tamén tes un pequeno cosquilleo que é inherente ao directo, pero como calquera outro concerto de Milladoiro, sempre o tomas dunha forma moi profesional, entón penso que en eso non hai diferencia. Rabeando xa por empezar, non? Más que nada con ganas de empezar, que todo salga ben e punto, pero bueno, xa os nervos a estas alturas xa se controlan bastante, non? Son deses concertos que, inda que leves moitos anos tocando, hai certos escenarios que siguen impoñendo. Este do Palau é un deles. Bona nit, benvinguts. Per a Milladoiro és una gran satisfacció estar aquí al Palau de la Música Catalana, un referent obligat no solament a Catalunya, sinó també en la resta del món. Aquesta nit us oferirem un recorregut per la música popular galega que van esperar que us trasladi imaginàriament al nostre verde país amb paisatges de boira. Moltes gràcies. Hasta aí é o que eu sei de catalán. Permitideme agora falar na nosa propia lingua, que espero que a entendades perfectamente. Un saúdo a todos os galegos que estén hoxe na sala, que tamén espero que haxa moitos.